Benvidos, benvidas a Solidarios cos Maiores. Hoxe imos falar de sanidade, do médico de cabeceira e do médico de familia, como queiran vostedes. Como é ese trato connosco neste momento? Os maiores non están nada contentos, din que o médico mira máis para o ordenador que para eles. Pero ademais, que agora o teléfono leva todo o protagonismo fronte á consulta tradicional. Falamos con eles. Si efectivamente partes da base de que vas ter 5 minutos para cada paciente, non dá tempo a nada. Tampouco sei que hai malas contestacións, pero tamén hai malos pacientes. O sea, pode haber xente que está profesional, que vos profesionais, e tamén pode haber pacientes que non sean pacientes. A mí sempre me han tratado estupendamente e el señor hablou comigo. Quer dizer, non estaba mirando o ordenador solamente cando tenía que poner cualquier cosa, sino sempre estuvo mirando para mí. Pocos médicos para demasiados pacientes. O sea, tienen un tiempo muy reducido de atención a cada uno de los pacientes que vamos al sistema de salud público. Eu creo que é moi complicado, sobre todo para a xente maior, poder ter unha teleasistencia, porque sempre teñen dificultades para poder explicarse. O mellor para renovar algo para unha persona nova, pois é algo moi sencillo, pero penso que principalmente a xente maior o que necesita é unha atención presencial, dedicarlle o tempo que eles se merecen. Na década dos anos 90, abríronse en Galicia unha boa parte dos centros de saúde que hai na actualidade. O daquela, conselleiro de Sanidade, Xosé Manuel Romaí Becaría, sostiña que unha pequena charla cun paciente solucionaba moitísimos problemas e, sobre todo, evitaba pastillas. 26 anos despois, co que máis tarde sería ministro de Sanidade, volvemos a falar por si mantén a mesma postura que daquela. Eu creo que vale moito esa proximidade ao médico, ese contacto directo co médico, pero non vamos a despreciar o que poden dar os aparatos e a tecnoloxía para que o médico, ese médico, teña a información que debe ter ou que pode ter para un mellor diagnóstico, para un mellor pronóstico e para un mellor tratamento. Creo que entón se fixe un bon traballo, se crearon moitos centros de saúde, prácticamente se cubriu a necesidade de centros de saúde en toda Galicia, para que nadie teña que facer 30 kilómetros para chegar ao centro de saúde. Os centros de saúde estaban ben atendidos, con médicos competentes, con personal auxiliar. Eso creo que se fixo, que está aí, se sigue aproveitando, se sigue mellorando do que se poida. Creo que ese foi un avance que afortunadamente se conserva e se mellora. Moito máis fácil que conseguir un sistema puder atender as necesidades enseguida. Se podían acercar aos pacientes ao centro de saúde en condicións de que poidan ser atendidos, e senón, pois hai maneira de facer unha evacuación aos centros hospitalarios, onde sea. Eso se mellorou moito e que está aí. Hoxe temos hospitales novos prácticamente que en todas as capitales, pero non só importa en estos casos os edificios, o máis importante é que eses edificios estén ocupados por xente competente que den a mellor atención sanitaria posible.